Daniel Caín e Alejandro Fernández e Javier Caamaño, bombeiros do Consorcio Provincial, reuníanse hoxe na Deputación de Ourense con Luís Menor e demais autoridades, con motivo da súa labor realizada en Valencia polas consecuencias da dana. Alí os bombeiros explicaron as distintas actividades que realizaban, ademais do panorama que encontraron ao chegar a Valencia. Íbamos dividindo labores, achiques de garaxes, limpezas de garaxes, como antes mencionei, esas búsquedas, e, bueno, entre todos fixemos un traballo colaborativo, e, bueno, foron días bastante duros, porque a verdade é que unha cousa é velo na televisión e outra cousa é velo en primeira persoa. Impresiona moito ver esa xente que moitas veces hasta viña con lágrimas nos ollos cara a nós, dábanos as gracias, abrazábanos, que non nos fóramos de ali. E, bueno, é unha experiencia que, bueno, queda aí no ollo, a parte nosa, eu falo por min, quedouse ali, e, bueno, eu pretendo volver algún día ali para ver como quedou. E dar gracias a todos os voluntarios de todas as partes que foron ali, porque sin iles a verdad que sería imposible polo menos salvar algunha vida como se salvou os primeiros días. Por eso temos que reaccionar cuanto antes, cando un tipo desta magnitud, estas tragedias, tratar de mellorar o servicio por todos os ámbitos, non? Tanto a nivel traballo como a nivel administrativo. E por eso pido que entre todos fagamos un esforzo e tiremos na mesma dirección, vale? Porque senón é moi difícil. Nos pomos todos os medios da nosa parte, que son os humanos, necesitamos tamén un puxón por parte administrativa a nivel nacional, non só a nivel local. E nada, un abrazo para todas esas persoas que sempre que estamos aquí e volveremos 100 veces se fai falta. Unha vez máis, darlles gracias aos compañeros que están aquí e agradecerles enormemente o seu labor. Creo que o fago na doble sentido, o fago como presidente do consorcio, por tanto, neste caso, como administración directamente competente sobre iles, e agradecer nas súas persoas ao resto dos voluntarios que, como os outros parques, estaban previstos, efectivamente, salir e que foron desmovilizados, é dicir, que non saliron porque as necesidades referentes ao que podían prestar o Corpo de Bombeiros naquele momento xa non eran tan necesarias, non?